Irmáns, os tempos son chegados, mas nós non andamos ao paso do tempo. Nos imos sempre a destempo para ficar saudosos, dimitidos no contratempo. Que ben di o di este cando trasuda a súa galeguidade humán nos mandamentos para axudar a renascenza da Galiza, ser sempre oportunos, endexamais oportunistas. Mais que foi do Alexandre Bóveda, do Ángel Casal, do Víctor Casas, que foi do Castelao? Será que lles tocou a morte podre? Afinal, que foi do galeguismo? En certas artes, o abstraccionismo aínda é válido, pero en política, en patriotismo, iso nin sequera é decorativo. Tamén apodreceu a galeguidade? Non. Os soños de xustiza que moveron a vontade daquiles mártires están a punto de se realizar. Aínda os galegos emigran. Aínda é asoballada a nosa lingua, nosa cultura, nosa capacidade de autodeterminación. Será que xa Galiza é ceibe? Será que non fican fillos capaces de agasallala? Non. Aínda hai reservas de honestidade, de decisión, de capacidade de acción fáustica. Aínda nos emociona Rosalía, nos conmove Pondal, nos arrebata Curros. A matria galega aínda non ten patria. Todos os bos e xenerosos en pé. A España, con H, aínda non naceu. Iso que está aí é apenas o estribillo dunha canzón que ninguén fixo, pero que todo Cristo tarareou. Fagamos a España dende cada recanto das nosas nazóns ceibes. Crevemos as búsolas e o compás. Destituamos todos os puntos cardinais que nos separan. Non hai máis norte nin sul, nin máis leste nin oeste. Soi un punto cardinal. O home. En Galiza Ceibe, a 25 de xaneiro de 1961. Carlos Xunqueira Dambía.